Bueno, achégase o Día das Letras Galegas e eu quería sumarme ás actividades e ás celebracións que tedes no CEPSE que lo de Marín con este motivo. E quería facelo cunha pequena lectura dun anaco desta novela que seguramente xa coñecedes, A Herdanza do Dragón. Unha novela que comeza así. A sombra do dragón chegaba a todas partes, aínda que Adrián era o único que podía sentir a súa presenza. O poder de Dragal manifestaríase moi pronto, mas para aqueles que o ignoraban era un día máis, como outro calquera. Todos os alumnos da clase agardaban con expectación a chegada de Dona Armidas, coas cualificacións do exame de matemáticas. Sabían que, como sempre, faría entrada na aula logo de 2 minutos de soar o timbre. Nin un segundo antes, nin despois. A bella profesora chegou puntual, abrazando o seu cartafol no colo. Paseniño colgou a chaqueta de la vermella no respaldo da cadeira e logo de saudar os presentes na aula comezou a repartir as calificacións polos pupitres. Antón, sen comentarios, ímonos ver en setembro e se cadra o ano que ven. Teresa, podías facelo moito millor. Breixo, hai que usar o miolo para algo máis que levar gorra. Antía, sigue así, un 8. Marta, nesta ocasión agardaba moito máis que un aprobado xustiño, Miguel, ben, raspadiño, pero algo é algo. Mentras a profesora seguía o seu percorrido entre as mesas, achegándose pouco a pouco ao fondo da clase, Adrián ollou pola fiestra. A choiva petaba contra os cristais, pero o rapaz tiña a ollada posta máis alá, na fachada da bella igrexa de San Pedro. Atopouno como sempre, na cornixa, e sorriu cando o vello Dragal lle chiscou un ollo nun xesto de complicidade. O resto dos alumnos, alleos aos movementos do dragón de pedra, permanecían en absoluto silencio, atentos a cada xesto da súa tutora. E Dona Armidas, tamén ignorante do acontecido, seguiu repartindo exames ata chegar á altura de Adrián.